E seguimos. Os seus incondicionais, que son moitos, están gozando arestora en Vigo coa actuación do grupo máis lonxevo do pop español, con Mocedades, que son cabeza de cartel do Festival Terraceo no Auditorio Mar de Vigo. O grupo regresa, por certo, á cidade 33 anos despois da súa última actuación. Non o fan sós, con eles as dúas corais polifónicas de Vigo, Atlántida e Samamede, nun concerto para celebrar o 50 aniversario do grupo. Yeah.